Ola amigos, amigas, benvidos unha semana máis ao Como que non. Moitos cambios, moitas novidades. Empezo con unha dinámica absolutamente increíble. Por que? Porque estamos xa a 8 de decembro e hoxe é un día moi especial. Por favor, podes non interromperme. É que agora teño que volver a empezar. Son incapaz. Non, espera, agora teño que volver a empezar. Son incapaz. Deixame un silencio, porque hai que volver a empezar. Non empeces outra vez. Sí, vou empezar outra vez. A xente que está escoitando, que un momentiño, vou facer un silencio. Silencio. Como con Carlos Tresandí, é que non me sai a voz de Luis Iglesias, que quen me fai a voz de Carlos Tresandí. Con Carlos Tresandí, como que non? Hola amigos, ves, agora estou empezando outra vez, que ninguén se asuste, no podcast está ben, non lle deron o refizbez. Non, estou no mesmo momento. Son as 12 e 5 minutos da noite. Noite preciosa, moi bonita, moi exterior fora, dentro máis interior, pero o importante é que hoxe é un día moi especial, porque é día 8 de decembro, o como que non dirá a nosa audiencia, que día especial para o como que non é hoxe? Ningún, pero está a miña muller de aniversario. E curiosamente, hoxe 8 de decembro, está a miña muller no estudio de como que non de público. Parabéns para ti nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. Moi ben, grazas. O aplauso dos máis de 654.000 convidados que temos no Como que non. Que programazo temos hoxe. Moitas novidades. Según a policía, 2. A primeira de todo. Según o goberno, 3. Alberto Acuña, que señor que estaba falando, como todos os máis cafeteiros deste programa saben, porque xa o dixemos no programa 300, comeza hoxe a súa andaina, é un dos nosos colaboradores, Guadiana, que cando as súas responsabilidades artísticas o permitan, vai a aparecer por aquí cunha flamante sección que estrearemos a vindeira semana, que se chama Musicalia, e a ver se alguén adiviña de que pode ir. Bueno, pois nada, cada un que adiviñe, que vaya pensando a ver de que pode... Polo nome seguramente é de cromos. Efectivamente de dinosaurios. E tamén temos, hai que darlle unha aperta grandísima dende o Como que non, toda a familia do Como que non, e a miña muller tamén, todo o mundo do Como que non, quere darlle unha mensaxe de ánimo a Alejandro Martínez Pini, que hoxe está postrado nun jacuzzi con unha enfermidade terrible, bueno, que lle doe as costas, que lle fixeron unha punción lumbar, fixeron ya hai 3 semanas, pero renquea. Pero sabes que eu son o imitador de enfermedades oficial? Efectivamente, Dani Lorenzo. Como se imita unha punción lumbar? A ver, atención, moi atentos, pechen os ollos, sobre todo os da radio, porque isto vai para os da radio. Sí. Entón que non pechen os ollos, tampouco están... Bueno, pero se pechas os ollos, concentraste máis. Entón, Dani Lorenzo vai facer en exclusiva para a audiencia do Como que non, por primeira vez... A punción lumbar, o dor de costas nunca o fixen. Non é a primeira vez, é primicia absoluta para os ointes do Como que non. Universal. E da Radio Galega, esta imitación de radio de Dani Lorenzo dunha dor de costas despois dunha punción lumbar. Ai, doenme as costas. Perfecto. Bravo. É maravilla. Espectacular, grazas. Que maneira de imitar enfermidades. Espectacular. Moitísimas grazas, Dani Lorenzo, como sempre, que está connosco. Moito traballo detrás. É un exemplo para calquer enfermidade, que lle digas. Xa fixen moitas enfermidades, como que non. Fixo unha cistite, Vademecum enteiro. Si, podes lle dicir a que queiras, Non foron cousas doadas. Non. Ébola, Dani, o ébola. Claro. Ui, eso é sangue. bravo. É un risco, ademais, el non se achanta. De aquí iso se pode baixar. O sea, non hai... Non se achanta, el vai arriscar. Todas. Bueno, en fin. Todo. Para a semana que ven está traballando, pero isto ainda non podemos nunha enfermidade de Pertes. Pero isto ainda non podemos adiantalo, xa a vindeira semana terémolo en exclusiva, non como que non. Digo que hai unha cousa moi importante, porque xa que Pini non está con nós, sí que temos un suitable replacement, que para os de francés, como ben terán comprendido, é un reemplazo axeitado. Que ademais é políglota, dicir que come de todo. Como podedes observar, hoxe está na mesa dos controis. Bueno, podedes observar os que vexades o videopodcast, pero os que non, por exemplo, se eu lle digo o señor que está, o señor
señor, bueno, é un señor, que está na... De Don, por favor. De Don, o señor Don, que está na mesa de micros, mesturas e estas cousas, que fale adiante. Hola. Hola, que tal? Vedes que non é Pini. Por qué? Porque o inigualable Óscar Limón, que está con nós. This is a rock and roll radio. Limonchelo! Impresionante. É un home que fala idiomas. Que tal, Óscar? Benvido. Moi Como que ben, gracias por esta oportunidade. Non, gracias a ti E por bo vir. porque o limón alcaliniza, eso é moi bo. Claro, bueno, pois hoxe Ten moita vitamina C. o como Sí, que non sí. máis alcalinizado e supervitaminado que nunca. tope. E lembra Limón que, bueno, Óscar Limón estivo facendo un curso rápido de 33 minutos. Sí, sí. Como eses cursos de CCC que te regalaban a guitarra. Pois un deses. Sí, a él regalaronlle os cascos con micro. E hoxe está aquí para poñer Botonitis. Botonitis. Como non sei se serías quen de unha botonite, bueno, iso é complicado. Sí, podo. A ver, por favor, atento porque xa estamos Atención, estamos- atención. atención, silencio absoluto. Por favor, na casa. Está difícil, por Ese favor. señor de Carballo, por favor, que está a súa señora Necesita falando que cale concentración, porque mira. senón Que cara de non- concentrado. De mira. vicios tranquilo que puede estar dormido todavía. Unha botonite Veña, botoniste. en exclusiva para a audiencia do Como que non por parte de Dani Lorenzo. Ui, cantos botóns. Vou premer un. Ala, a grabación do primeiro programa, o carallo. Moi ben, unha botonite. Bueno, Unha botonitis aguda. bravo. O mellor non a entendedes porque é humor interno, pero tentamos los xeitos, vos seguide, estamos en rigoroso directo na Radio Galega, son nestes intres as 12:10 pasadas e como estamos en 8 de decembro, que xa dixen que estaba a miña muller de aniversario, ademais hai moita xente que está de Ponte, de Jesús Pontevedra, de Ponte Nova, moita xente. Puente Tarantino. Ponte Tarantino, Pontevedra. bueno, toda esa xente que está de Ponte, Ponte Areas, bueno, toda esa xente, parabéns para eles. Saludamos as conchas tamén. E as conchas tamén, as conchas, exceptuando As conchas exceptuando as argentinas. As conchas argentinas porque isto escoita en Argentina. A todas elas. Ia dicir Sí. Conchacuetos, pero mellor xa é territorio Tate, xa morreu Conchacuetos. É que non sei como está. Creo que non, non. Creo que non, ainda non, Conchacuetos, A ver, non. vou buscar. Creo que ainda non, pero... Bueno, Concha Piquer sí. Concha Piquer non se pode dicir porque xa morreu a filla. Era Conchita. Sí, non? Que era Conchita Márquez Piquer. Era Conchita, non? Está con Tarzán, que esta era unha broma, era unha broma para de boomer. Bueno, en fin. Está viva, de Concha chicle, Cuetos. Concha Cuetos, sí. pois este programa do Como que non de o 302º programa do Como que non está dedicado en exclusiva para Concha Cuetos. Sí, señor, ¡Bravo! gracias, Concha. Parabéns, Concha. Felicidades. Viva Farmacia de Guardia. Sí, señor. Bueno, fixo tamén outras, Sí, pero Como por bueno. exemplo, Para adentro, Romerales. por exemplo, Claro, pero esa é moi... A de Farmacia de Guardia foi a que... Sí. Con Don Carlos Larrañaga. efectivamente. Bueno, pois coa música de Farmacia de Guardia este ánimo, este programa especial 302 dedicado a Concha Cuetos. Concha Cuetos ten Instagram, porque facemos un etiquetado random rápidamente. Imos ver. A ver. Concha Estou Cuetos. vendo fotos en Google, eu non tería Instagram. Bueno, a ver. Tampouco iso, quero dicir Concha Cuetos o mellor, pois ten Un pouco de dignidade, por favor. se ten Concha Cuetos Instagram, vou facer, a ver. Cantos anos ten Concha Cuetos? Concha 80 anos. Claro, 80 anos. Era community manager. Case mellor Limón. O mellor que se pode facer agora mesmo, xa despois disto, é poñer a sintonía a ver se a xente vais esquecendo. Pon a sintonía do... Comandamios, como que non es, aquí estamos no programa 302º do Como Quedoute que moi non. de Radio Fórmula, Sí. Como andamio. Bueno, porque estaba buscando outras cousas, entón Por sentei. certo, falando de Radio Fórmula, sabes que Fernandisco volve aos 40 principales. En, Cuidado, en dúas dimensións Que diga. outra vez. Pero como que Fernandisco volve? Volve. Os 40 principales. Pero que isto que tes información de En un programa con Concha Cuetos. No,
Digo 8 euros. Esta vez promete ver de directo. Galicia, digo 8 euros. Esta vez promete ver de fronte a cámara. Sí, a ver que pasa. De todos os xeitos, imos comezar o programa porque temos unha convidada. Non, agora podes... Imos tentar que por Sanjeo, que cada vez que... Non toquedes nada, por favor. Hai un señor en Vincios que acaba de escribirnos un WhatsApp dicindo acaba de romperme os tímpanos. Pesado tipo de Vincios, A ver, Vincios. fálanos agora, Pablo Sanjeo. Un saúdo ao tipo de Vincios Ahí que está. aí sempre. Sabes que Un pasa? vincioso. É un vincioso. Pois temos a sorte hoxe de recibir neste programa, no programa 302 do Como que non, a unha muller que ademais está emparentada cun bello amigo do programa que hoxe temos de público tamén. Bello con V ou con B? Bueno, en galego e con V, se fose en castelán sería tamén bello con B, porque ten beleza, ten un clube de fans. É moito o pelo. De feito é un home Donde hai pelo e alegría. É un home que leva con nos dende a segunda temporada do programa. Veu aquí a tocar. Eu teño unha lembranza moi viva da primeira vez que veu como que non o como que non Robert Carcos, porque eu estaba vestido de vaca e cantei unha de Burning, ou seja, todo mal. Todo mal. A canción saiu bastante ben, pero o que ven sendo a imaxe, non sei se temos, ao mellor no video podcast recuperamos un pouco esa imaxe que é moi lamentable. Pero efectivamente Robert Carcos nos visita dende a segunda temporada e eu non sabía que esta muller, que si coñecía da súa existencia, estaba emparentada con Robert Carcos, que a súa irmá é unha muller, mira, que todo o mundo da comunicación abrangue todo o mundo da comunicación, dende o xornalismo, porque estudiou xornalismo, que logo o xornalismo que non lle gusta moito, que diría Dani Lorenzo. Logo, canta e cantante e instrumentista, o sea, música, agora lle pregunto se pode dicir música. E ademais de todo iso tamén é actriz. Ou seja, é unha artista completa. É unha muller do Renacemento nos días de hoxe, non? Efectivamente, e temos a sorte de que vai estar con nos nas vindeiras semanas. Un fortísimo aplauso para Graciela Carlos. ¡Bravo! Gracias. Graciela Carlos, amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo andiamo? ¿Cómo andamos? Bueno, entrou cual cabalgata de reis, Por certo, que hai que dicir varias cousas. Unha que nos trouxeron Robert Carcos, que veu de público hoxe. Non se pode dicir ou se pode dicir? Sí, pode dicir vale, día porque é un sustantivo que se pode dicir. Vale. O teu momento máis doce do día, que é este surtido de galletas, trouxo galletas surtidas. Imos abrir as galletas surtidas, aínda que claro, Graciela Carlos ademais caeme aínda mellor porque é celíaca como a min, entón eu sempre que veño como que non poño cousas que eu non podo comer. E hoxe non contaba eu que a verdade é que na casa de Ferreiro coitolo de pau. Pero para iso trasen os Trouxeches xocobóns, non se pode facer publicidade de Kinder, pero trouxo Kinder xocobóns. Non se pode facer, pois non se pode, pola radio non podes dicir marcas ni nada, ni día ni nada. Estou facendo os papeles para facerme celíaco, pero de momento non me deron. Sí, é unha profesión preciosa. Prepara o peto. Mándame un. Por certo, xa que estaremos aquí un surtido de galletas, estou a piques de abrir o surtido de galletas, isto xa provoca dende hai moitísimo tempo en todas as familias de España e de Galicia, provoca moitísima polémica, que é que pasa que facemos coas caixas de surtido de galletas. Por exemplo, na miña casa as caixas de surtido non se podían abrir a non ser que fose unha situación especial. Non sei se isto é compartido na miña casa, logo facíamos todo. E despois a orde, unha cousa que hai que discutir, a orde de comida das propias galletas. O canutillo primeiro. O canutillo, os barquillos estes famosos de os. E despois tamén, se están rotas algunha das galletas, que comes primeiro? A que está inteira ou a que está rota? Imos facer un unboxing en directo, quizás claro. Pois da radio non vos sirva moito, pero nos, como somos xente de radio, imos narralo e vou gravalo directamente. O transporte é complicado, o transporte. Non, a ver, teño aquí podes coller a galleta, a galleta non, a caixa. Imos gravar como é o unboxing da caixa de galletas, é simplemente tirar para arriba e destroquela, que dicía outro, e imos ver se hai galletas rotas. Bueno, está rota a caixa, pero non, as galletas están perfectas. Un aplauso para Robert Carcos, que trouxo tivo. Que hai que dicir
que tivo un cuidado Eu exquisito. poría Hai de miña chocolate. vida nas mans de Roberto Carlos. Colleu as de atrás. De Ikea Globo. Hai de chocolate, hai de Sí, sí, chocolate. hai chocolate, chocolatón. Hai. Temos barquillo, quero dicirte, parisien rico. Pero rico parisien. Entón, temos parisien, temos tamén, hai moito chocolate. A verdade é que é bastante apetecible esta caixa de surtido, porque non Tapa ten, outra vez. non ten aquelas galletas de margarita, No. de flor, que eran terribles, se quedaban sempre as para de o final. limón, as de tal. Bueno, as de limón, bueno, aínda, pero aquelas de margarita que tiñan no medio, que tiñan aquela cousa que era moi... Bueno, pois vou abrir unha... Como nós non podemos comer... Dous pisos. Ti eres celíaco tardío Alright. ou de Eu son sempre? celíaco tardío. O sea, que sabes como saben as bolechas Porque de verdade. ti Como es... gótico tardío, sabes? Como... Ti es celíaca de sempre. Non, eu son tardía, sei como... É que claro que esa isto é a unha- puñeta. Dime A puñeta conta esa. tarde, por eso. Claro, non, eu son... O románico tardío, igual. Eu son celíaco dende os... Pois mira, hai 10 anos, dende os 37 que me enterei, 36. Cando se Que puso foi de moda. cando Pero ti se sabes puso- como sabe o pan. Eu sei como sabe o pan. De verdade. Estive en un síndrome de abstinencia que a miña muller non se divorciou de min por os pelos. O mono, o mono. Porque me durou 2 anos. Xa te digo, Carai. bueno, pero non falemos de min. Non falemos de min, falemos de ti. E despois máis adiante que Xa facedes falaremos moito de ruido. novas tribus urbanas. Sí, xa falaremos despois. Despois comemos as galletas e compartimos co público, porque a verdade é que teño que dicir que moito se adiantou no mundo da galleta surtida. Caramba, que magua ser celíaco, porque agora teñen hasta aspecto comestible todas, verdade, Limón? Son, elixen as mellores para polas aí. É que Limón, ti es tamén da nosa época dos de Cuétara, que eran os surtidos. Daquela non había. claro. Non se pode dicir Cuétara tampouco, pero claro, digas, pero, no. pero era... Que agora moito cambiaron tamén, cambiaron a peor. Sí, Oh. é que todo... Ahora son todos margaritas. Sí. É que calquera tempo pasado foi anterior. Bueno, temos a Graciela Carlos e queremos falar con ela porque ademais bueno, Graciela o da música leva no sangue. Eu non sei, No sangue non sei, Bueno, no sangue tes que levalo porque o teu Antepasados non coñecemos, a ver, Bueno, iso non ten que ver porque o a mellor miña avoa é bastante artista, pero Bueno, pois entón de aí ven. De feito, coñecendo o teu irmán, eu o que non sei quen foi primeiro, a galiña ou o ovo. Quero dicir, ti és maior que o teu irmán, Sí. non? Polo tanto, a primeira, ti con que anos empezaches a darlle a música aínda que non a fose nivel de instrumento, Sí. co clarinete, co clarinete, que bonito o clarinete. aos 8 anos comecei a tocar o clarinete. Díxome antes noutro programa que é inédito que non vai ser nunca Daniel Lorenzo que o seu fillo tamén toca o clarinete. E tamén comezou con 8 anos. Tamén con 8 anos. Bueno, vale, o sea, con 8 anos. Cantos... Jordi Dan tamén tocou Pero- clarinete. Jordi Dan, bueno, non adiantes cousas. Bueno, Con isto... 4 piano, tocaba, sacaba melodías. Bueno, eu tocar toco todos os instrumentos, non lle saco música, pero tocar tocos todos. Eu toquei de todo, desde pianos hasta... Tocador de instrumentos. Son tocador, sí, tocador como a señorita Pepis, que era tamén tocador tocador. que non intérprete. Efectivamente. Eu toco. Mellor non son ir por aí tocador. porque imos acabar mal. Bueno, Co de tema todo... dos dos tocadores. Sí, no, mellor non falo, mellor non falo. Non me entre. Que teño O un sea, don para cagala. Cantos anos levas o teu irmán? 5. 5, ou seja, que ti empezaches con 8, el con 3 non empezara aínda, non? A darlle os... El tiña unha batería na casa. Ti tienes batería xa de... Destas que destas de soaban- Juja. Buah. Error. Error. Os pais regalarlle unha batería a un neno de 3 anos e di, bueno, pois as Claro. próximas 6 meses vamos a dormir pouco. Claro. Bueno, é que ademais, sí, a verdade é que foron arriscados, Xa era maior, con 3 anos, pois xa tiña bigote, Robert. Sí. Claro, ademais aproveitamos que como non ten micrófono podemos dicir cousas del. Claro, calquer cousa. El está, mira, de feito, vou para que a xente saiba que efectivamente está, mira, Robert Carcos pode saudar, Está ali, está o carón da miña muller que non sei se vos dixen que está de aniversario hoxe. Bueno, moi cedo a primeira felicitación da miña muller deste ano foi no como que non se queixe. Bueno, fantástico. E mañá vanlle cantar Seguro. o parabéns para ti máis de 2.000 persoas xuntas. Xa me vou encargar eu, que mañá Carai. ten un... Sí, bueno, porque ten que ir a un evento. Bueno, non valle- desveles cousas. Non Sí, desveles non. cousas, Ai, non, é vale. sorpresa, pero ela non o sabe. Ela non escoita. Non, escoita. Digo, de todos os hitos que ti empezaches coa música dende moi cedo e o mundo do teatro xa che... xa, tiña xa algo dentro, Sí. chamaba a atención dende pequena. A min o mundo, o sea, pisar un escenario era droga pura.
E o xornalismo, quero dicir a comunicación. Por que fixeche xornalismo? Porque eu, xa de cativa, sí que me gustaba facer programas de radio. Boa, non me digas. Sí, meus pais regaláranme unha grabadora destas con cassette, con cassette. Que tiñas que darlle o play e o rei ca vez para poder gravar. Eu facía os meus programas de radio, despois... Eu tiña diso e logo tiña unha minicadena, entón comecei a comprar cables e xa o facía, xa metía a música por un lado, o sea, o que fago agora o mesmo, pero aí... Sempre dache a cablearte ti, non? Efectivamente, cableábame moitísimo. Bueno, sobre todo cando fun o da celiaquía, os dos primeiros anos estaba moi cableado. Non me enfado, me cableo. Pero bueno, entón fixeches, o sea, gustabache o mundo da comunicación, pero era máis o xornalismo ou era o mundo da comunicación o que che pirraba? A min gústame agora mesmo tamén o mundo do xornalismo da investigación, por exemplo. Vale. Pero está corrupto, entón pois non existe. Asombroso, extraño, bizarro, caso raro. Por que está corrupto? Non hai investigación. Falarás ti, Quique. Con el baño. Agora, Doctor Gaona. Mellor non fales. Non hablo, mellor non fales que cuidado, Estamos na Nosotros época vamos al barro, directamente al barro. Sí, al barro, sí. Nunca mellor dito. Enciende el ventilador. Sí. Bueno, total, que iso, gustabache o xornalismo de investigación, estudiaches xornalismo, pero... A min a páxina de sucesos... Era... No. Pirrábame. Ti querías ser Margarita Landi. Pirrábame. Margarita Landi coa En pipa. plan, investigar un caso. Sí? Ai, sí. Pero logo chegaches á vida real... Non existe. Agora mesmo o xornalismo... Bueno, tamén che digo que cada vez que chegas a unha carreira desas, porque eu estudiei publicidade, cheguei ali pensando que ia estar cheo de xente creativa, tal, non sei que, e logo cheguei ali ao instituto, e ainda por riba eu cheguei 2 anos máis tarde, que non é moito, pero se tes 18 que vas de sair do instituto ou tes 20 e xa levas 2 carreiras, un ano sabático e tal, cambia moito o concepto. E eu cheguei ali e dixen, isto non é o que eu agardaba. Bueno, aparte de que dos temarios e iso. Supoño que pasaría algo polo estilo. Sí, eu fun a estudar xornalismo a Madrid. Eu non A Complutense? Sí. Sí, non tiña moi claro se ir por tema de arte dramático ou por xornalismo. Dixen, que carreira ten máis saída? Xornalismo, claro que sí. Bueno, claro que pregunta. Sí. Ano 2008, crise. Ano 2008, moi ben, claro. Bueno. Ano 2008, crise, e xa foi chegar e dicir, Dios mío, o sea, eres por todas partes. Pero acabaches, o sea, acabaches a carreira, licenciaches, bueno, graduaches, xa inaugurado. Era licenciatura son ainda. das últimas licenciadas. Antes do cambio, vale. Antes do plan O plan novo. E cando ves que non che gusta o mundo do xornalismo, porque que non che convence, porque probo durante anos. E probaches e nada. Non, ao final era xornalismo local, estabas... Ti eras máis de visitante, o mellor, máis de xornalismo visitante. O mellor, claro. Claro, normal. Polo que sexa. Non había chicha. E a xente tampouco quere ver cousas interesantes. Bueno, de visitantes é máis Iker tamén. Tamén Iker é de... Asombroso, extraño, bizarro, caso raro. Efectivamente. Bueno, total. E decides entrar na ESAD. Sí, para facer... Cantos anos tiñas? Porque xa non eras... O sea, eras nova, pero non eras... Comecei na ESAD, pero non por tema de interpretación. Ah, non? Non. O primeiro ano que fixen a ESAD, fixen dirección escénica e dramaturxia. Vale. Para escribir e para dirixir. Pero a min o que me gustaba era actuar. Pero que abaches foi chegar en Cher, porque diso xa falamos algunha vez. A le gustaba o tabloide. Efectivamente, o tabloide que era outro tipo de Primeiro o tabloide de xornalismo e despois o tabloide do escenario. O tabloide do escenario. O sea, que pero o tabloide era. O tabloide fixo, home, participaches en 2 producións que en Galicia petarona fortemente moi recentemente, porque sí. Estiveches en Fariña, que contabas antes fora de micro que chegaches despois do primeiro elenco. Ou seja, sí. Foi cando empezastes... Eu non son parte do elenco orixinal. Vale. Pero estiveches con César... Non sei por que debería estar, pero... Sí, pero estiveches con César Goldi, que estivo por aquí tamén o ano pasado. De feito, César Goldi levou un como que non er de prata. Porque, bueno. Sí, con Manuel Vicente, os de Efervesciencia, que está en Efervesciencia, porque foron os subcampións do concurso CQN do ano pasado.
estivo César. É moi grande. Que máis estaba no elenco? Osvaldo Digón, Osvaldo, Marta Lado Marta Lado, e despois Sergio Cearreta. correcto. Eses... Sergio seguía do primeiro tamén, non? Sí, Estaba Sergio no... foi o único do elenco que fixo todos os bolos de fariña ao Ia espectáculo. che dicir, claro. Madre mía, xa saía fariña por... Vamos. Canto tempo foi a... Porque ti dixeches que antes dicíasnos fora de micro que foi colliches xusto a xira nacional. Canto tempo estivestes? Pois eu estiven ao final 2 anos, porque Joder, fixemos... 2 anos, pero estive moitos anos en cartel. Eu marearíame, En 2 cartel anos estivo- xirando. Nunha noria, non? Claro. Nunha noria. Os derviches entran en trance. Claro. Sí, pero non 2 anos, cuidado. O sea, con un ano Menuda meditación. girando, Un derviche 2 anos xirando. 2 anos. meditación. Foron os 2 anos por toda España. Non, fixemos 2 xiras nacionais, unha máis curtiña, Vale. e outra que foi case un ano de xira nacional, e despois fixemos 2 autonómicas. Vale. Por aquí, por Galicia. Hubo un par de voltas autonómicas porque foi cando que tamén contaba antes Limón fora de micro que ti viches Fariña no Teatro García Barbón. No teatro anteriormente coñecido como Prince, agora chamase de outro xeito. Eu son de García Barbón. Sí, correcto. Sí. Efectivamente. E que tal? Bueno, o que dicíamos antes, que sí que o falamos antes fora de micro, pero parece moi interesante. Cando acabas a esa, entras nunha xira destas e resulta que empezas a pisar teatros que supoño que serán referencia para alguén que aquí que temos un director de teatro como Dani Lorenzo, que é un home de teatro tamén, joa, ter a sorte de poder pisar moitas tabuas de sitios fabulosos, ou por exemplo, non? Que teatros chulos, cales tes aí no imaginario que lembras con cariño? Eu, no imaginar, o que máis me marcou foi o primeiro, onde fixen o primeiro bolo de fariña, que foi o Teatro Jovellanos. Como son os minutos antes de sair? Isto das bolboretas e todo isto existe... O sea, como foi a tua experiencia? Ou fuches dicindo, veña, ala, pa'lante? Unha mestura das dúas. Vale. Porque tampouco quería que gañara o medo. Vale. Entón, eu sabía que era algo importante, que tiña que facerme o meu camiño aí, facerme valer, e se me apoderaba o medo, non podía. Aparte era un espectáculo de 2 horas. Cantos personaxes interpretabas? 14. 14 personaxes, cuidado, 14 persoas. 14 ti erades un elenco de 5 persoas, que Sí. máis menos A xente tantos pensaba outros. que éramos máis actores en escena, Por iso. porque ao final pois eran uns cambios moi grandes, o vestiario cambiaba todo o rato, e ti non tiñas tempo a pensar en cambio de personaxe, non? Xa tiñas que estar aí. Estaba pensando, Dani, en que ruina de función, Sí. Un pouco a peli esa de Bogdanovich, que sempre digo que non atopamos en ninguna plataforma, que é unha pasada, se non a viches, mola o teatro. Crees que xa está en algún... Creo que está en Filmin. En pero Filmin, déxame xusto que comprobalo. non teño canchi na man. Que claro que pero que ruina de función narra iso, en 3 actos ademais, como o elenco dunha obra de teatro non solamente está interpretando, senón que se ve todo o que ocorre na parte de bambalinas. Confirmamos, Filmin. En Filmin, non? Vale, pois moi recomendable se tedes Filmin, e un pouco era iso que estaba acontecendo, que cada vez que ian de cidade en cidade ia empeorando a cousa. Espero que non fose o voso Esa sonrisa rollo. Está delatando un pouco. Bueno, non sei, supoño que non, que todo iría a mellor. Foi ben. A mellor non, porque ao final a última xira xa como que non tiña tanto peso, e sí que foi como perdendo máis gancho a última xira nacional. Foi un pouco... Sí, foi un pouco... Facela porque tocaba? Non, digo, non para vos, pero digo por lo que tomase, por quen tomase a decisión. Realmente foi como unha cousa de atropellada. No sentido de que de repente nos vimos que tiñamos que facer unha xira por unha subvención, non contábamos con ela, xa non había forma de facer a publicidade que igual sí que se fixo anteriormente para tal. Estábamos como... Os resultados foron peores, pero non nin pola calidade do espectáculo, nin pola promoción, non pola promotora, senón polas circunstancias. Sí, porque o espectáculo é, o sea, para min como intérprete
É unha pasada. Que guai. Porque tocas todos os palos. Tocas comedia, tocas traxedia, eu tocaba en directo, cantaba en directo, bailaba en directo, o pasaba pipa. E logo fixeches con as moi boas amigas miñas e do programa, Códice K, Códice K. con as maravillosas, entre outras, Lucía Veiga e Marita Martínez, creo que estaba Patricia Castrillón tamén. Sí, e Rus. E que tal a experiencia de traballar con... Foi totalmente distinta a Fariña. Porque foi unha casa detrás da outra tamén, non? Sí. Mais menos. Bueno, eu estaba actuando con Fariña e estaban ensaios con Códice. Vale. O sea, Códice estivo ademais ata o ano pasado, foi 2023. Sí, de feito agora emitiuse na aplicación A Galega. En A Galega, que podedes escoitar todos os episodios do Como que non en A Galega Audio, e en canto remate este programa xa podedes entrar en A Galega Audio para escoitalo outra vez, en bucle, todo o tempo ata o seguinte. Vale, perdón. Sí, acaban de emitir aí nada. Sí. 3 ou 4 semanas. De feito saiu outro día na TVG pola noite, ao parecer. Sí, hai un espazo agora que están dedicando ao teatro, están, pois, home, últimamente con todos os éxitos que houbo en Galicia, pois é normal que tamén estean recollendo e levar o teatro á tele. Bueno, de teatro imos seguir falando, é que senón vai ser mo tempo. Temos un colaborador neste programa que ten unha sección que se chama CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. E non o imaginarás, pero protagoniza Pepe Capelán. Sí, bueno, saltou a sorpresa. Total, que fai preguntas, ten unha para ti. Entón, se vos parece, imos volver a onde este a Pepe, que non sei onde está, supoño que na casa, e escoitamos o que ten que preguntarlle a Graciela Carlos. Dalle aí. Ola, que tal, como estades, amigos e amigas do Como que non? Son Pepe Capelán, xa sabedes, o voso colaborador de cabeceira. Hoxe traigos a miña sección, esa sección tan aclamada e recoñecida, mesmo premiada polo New York Times como The Best Section Radio, The Best, bueno, premios internacionais, verdade, tan... En fin, que aquí vos traigo a miña sección, o consultorio con Capelán Pregunta, CCCP. A miña pregunta é para a convidada de hoxe do programa Como que non, verdade? Pois para Graciela Carlos, ti que estiveches en Fariña ou Códice K, non? Por unha banda temos narcotráfico, por outra un roubo dunha reliquia, dous eventos que marcaron a historia recente do noso país. A miña pregunta é: que obra debería ser a seguinte, pero xa que obra dentro do universo friki de Galicia? O sea, poderíamos facer unha obra de teatro sobre José Tojeiro, unha obra de teatro sobre o señor que morreu mentres daban misa en Santo André de Teixido, non sei, ti cal crees que é a obra de teatro que debería ser a seguinte sobre un evento friki galego, que papel che gustaría representar nela? Moitas grazas, Pepe. Pois esa pregunta. Algún evento friki que che veña a cabeza? Home, o de Códice K levouse o teatro, pero a historia eu lembro que traballaba nesta casa con María José Rodríguez, non somos quen cando foi o conto, era entre o surrealismo, non sabía ser un sketch, unha nova, o señor levando un códice a un garaxe, bueno, como será... Que conste que o señor Finou morreu. Sí. E agora a débeda que ten sobre os heredeiros, que eso tamén é unha cousa... Sí, cuidado, o fillo que foi o que creo realmente... que son 700.000 euros que ten que pagar a familia ou algo así. Cuidadiño con eso, Sí. Como, bueno, que hai algún caso, algunha noticia destas un pouco raras? A ver, Galicia é moi friki de Bueno, noticias. sí. Metémonos un programa de radio, imagínate como está a cousa. Eu, a ver... Estou pensando tres cousas, claro, mira. Ti que es dramaturga. Bueno, dramaturga... Bueno, estudaches diso. Ti que levarías? Eu, mira, gustaríame moitísimo reflexar a vida do Berbés, aí todo o mundo gritando co peixe... A lonxe ás 5 da mañá. A lonxe ás 5 da mañá. Eso é un espectáculo en sí mesmo. Sí. Pero despois eventos así que son Santa Marta de Ribarteme. Cuidado, a procesión dos cabaleitos, queres dicir? Efectivamente, a xente viva metida nos cabaleitos, aí metidos. Bueno, como imagina unha xira por España, que cuidado, mira, aí está censurado tamén, cuidado que agora tamén fixeron un pouco de... Aí hai unha historia porque creo que este ano xa sí
Pero o ano pasado, o novo cura de Santa Marta de Riberteme prohibiu o tema, sí. o tema. Entón, xa ese... Sí, prohibiu. Ai, De non feito, sabía. creo... Valía un pastón ir en ataúde. Creo que non houbo procesión o no 2023 porque o cura novo A tradición poido máis, Sí, volveu. ao final creo que volveu, pero houve un ano que non houbo. Quero confirmar esta nova, pero se falo de Co memoria. bonito que ver pasar os veciños metidos en ataúde. Creo que sí houve un ano que... Creo que foi o anterior que non houbo. Moira, pois eu creo que aí tes un presentación no e desenlace, porque o cura proíbe, ao final non E a xente hai, rebélase. e como se revela a xente para ao final volver outra vez a realizar E unha boa obra tamén sería Marcos. Marcos, movendo Marcos. Non, e despois podería, bueno, Que sería unha pedra cun mono buscando a súa nai, Marcos. falando de Pero monos, será que era o que medio, iba a a dicir, medio gas era. facer unha Marco. obra de teatro sobre o mono de Teis, O mono, sí. O mono Paco. o monopaco. Bueno, sí. pero ese O que foi- pasa é que esa ao mellor hai que facela para maiores. Sí, Claro, para maiores. Claro, esa censurada, non hai que esa- censurarla. Case O monopaco. Bueno, pois Quedou exiliado en Redondela ao final. creo que ten varias historias Graciela, Pepe para contar, ou seja que o mellor, quen sabe se algunha destas Pero acaba falta de decir, desenvolver. cal lle gustaría o papel, non? Que dixo el personaje. Bueno, claro, cal Papel, queres? tamén. Que papel farías? Que papel farías ti? De Monopaco non te vexo. Pero bueno, quero dicir, eu falaba, eu que sei, bueno, non sei. Bueno, mellor Bueno, hoxe en día os artistas, os actores e as actrices o que queren é Camaleónicos. meterse en papéis que non poden. farían na súa vida. Bueno, mellor. Bueno, pensa a Vale, ver que penso, papel penso. queres, porque agora imos xogar coa túa vida tamén. De feito, teño Oh. unha sección pensada para ti na que imos facer un torneo, sabes que os torneos destes que son de cuartos de final, semifinais e final. Vouche propoñer unhas cousas pensando que ti és música, xornalista e actriz. Que non es? Claro, é que tantas cousas. Entón, Que non eres? Vou facer que ti escollas enfrontamentos de cousas da túa vida futuribles Ajá. e imos ver con cal te quedas en cada un dos enfrontamentos hasta Vale. que quede solamente unha. Vale. Isto é o que lle chamei o torneo Graciela Carlos. Como que non presenta o torneo Graciela Carlos. Con Graciela Carlos. Que me toca, Graciela? Imos ver, Graciela. Isto é moi doado. Eu teño aquí 8 opcións. Entón, fixen aquí como unha especie de árbore para os da radio, vale? Os típicos torneos nos que solamente hai unha individual, hai unha eliminación individual, é dicir, solamente gaña. Non, o que perde xa non sigue xogando, entón solamente adiantas. Como iso de Comezamos Eliminatoria. eliminación individual. O sea, o monopaco, Eso. directamente. Total, que imos facer o enfrontamento de cuartos e despois imos vendo o que nos queda. Vale. Ti tes que dicirme números. Teño do 1 ao 8. Teño aquí numeradas cousas e imos facer que os enfrontamentos sexan aleatorios. Entón, Vale. dime o primeiro número do 1 ao 8, veña. 7. O 7. Pois o 7 sería protagonizar unha peli con Almodóvar. Vale, pois tes con Almodóvar. Con. Claro, Almodóvar chámate para protagonizar unha peli súa. Pero non como actor, Almodóvar Claro, dirixe. Non, con Almodóvar de director. director. Vale, O director vale. Almodóvar dirixe e Con. chámate De Almodóvar. de Almodóvar. Bueno, de Almodóvar, efectivamente. Hai que puntualizar. Vale, esa é unha opción. E tes que escoller entre esa opción e outra que me digas. Cale, A que eu prefira, non? Si, 1, Ou 2, que- a 3, que 4, descarto. 5, 6 ou 8. Dime outro, entón, imos ver. 2. O 2. Bueno, pois tes que escoller entre razoar a túa resposta. O primeiro enfrontamento na túa vida profesional sería protagonizar unha peli de Almodóvar ou facer un concerto de jazz no Madison Square Garden como solista. Solamente podes facer unha. Cal gaña destas dúas? Concerto. No, Almodóvar non. Concerto de jazz no Madison Square Garden. Bueno, pois pasa a semifinais o Madison Square Garden. Cuidado porque a ver o que che toca. Vale, pois xa temos outro número, veña. Con mal que leva Almodóvar perder. Bueno, Pois nesta ocasión 7-2 xa non podes dicir outro número, veña. 5. O 5, asinar un contrato cunha multinacional cun dúo musical co teu irmán. Esa é unha opción.
ou seja, chega unha multinacional e quere que os dous quere ficharvos por unha pasta, vale? A ti e o teu irmán. Vale. Vale? Esa é a primeira opción deste cuarto de final. Vale. E a outra, O 8. o 8. Protagonizar unha obra de teatro agora sí con José Sacristán. Isto hai que aproveitar porque José Sacristán que está moi ben, pero claro, xa ten unha idade. Entón, as opcións son Como Concha Cueta. protagonizar unha obra de teatro con pois creo que é maior que Sí, Concha é Cueta. bastante Está maior. moi, É bastante moi maior. ben. Está mellor. Terá outras preocupacións que non ten Concha Cueta. Está quedando Sacristán. Cuidado, Asinar un contrato cunha multinacional cun dúo co teu irmán ou protagonizar unha obra de teatro, obviamente entendemos que como todo teatro ten unha xira longa con José Sacristán. José Sacristán. José Sacristán. No. Quieto. Que José es mucho José, pero Vale. Pero Co teu irmán. Sí. Mola moito Cuidado, porque a estaba- semifinal coidamos, bueno, veña, O non irmán adiantamos. pegou un respingo aí no sofá no que está, Cuidado, tes unha ti que, digo nada, que dis, Robert, non estás de acordo con isto? Bueno, en fin. Non puso tanta cara de ilusión pero como por ela, solamente por un termo, por multinacional. Multinacional, claro, claro. O sea, Non é era por por ti, iso. Robert, non era por ti, era pola Veña. multinacional. Pois quédanche o 3 ou 4 e o 6. O un. O 1. Volver a representar Códice K. Vale? Outra xira, esa, ou outro número. O 10. Non, 8. Non. Te quedan o 6 o 5 Seis. e o... Non, o 6 non, perdón. Quedan o 6, o 4 e o 3. Sí, o 6, dixeches. 6. Gañar un María Casares a mellor actriz. Ou seja, podes volver a representar Códice K ou gañar un María Casares a mellor actriz. Volvo a Códice K. Volves a Códice K. Cuidado, Unha Cuidado. muller de club. Vale, moi ben, moi ben. E agora xa che digo as dúas que quedan porque non hai máis. Entón sería formar parte durante moitas temporadas da banda musical do Tonight Show da NBC, é dicir, pois canto leva Jimmy Fallon? Pois xa moitas temporadas, pois imagínate ter aí un oco fixo no Tonight Show da NBC ou volver a representar Fariña. Fariña. Bueno, pois entón xa temos semifinais, amigos, e agora Muller de club. isto é o que Cuidado, tens que facer. cuidado, Bueno, pois por unha banda tes o do Madison Square Garden, Semifinal musical e semifinal teatral. teatral, fixaste. Semifinal, e aparte, mira, eu cando pensei a sección ia colocar eu as opcións, non? Para ver como Pero as éramos coloquei- enfrontamentos. as Pero coloquei eu xa. Ao final foi o show bueno, acabou como As dúas quería. que querías. Como quería. Vale, pois temos iso de Que ben facer un concerto de jazz no Madison Square Garden como solista, enfrontándose a ter un contrato co teu irmán nunha multinacional. Teño unha pregunta. Veña, O que faga co meu irmán, o que fagas co teu irmán é aínda que sexa unha multinacional, é o que nos sae das narices. bueno, en principio Home, se os contrata a multinacional- chamaronte a multinacional chámate, polo tanto claro. entendo que quere que fagades o que A partir esteades dese facendo. momento A surxe multinacional música. que Surxe, querrá que a partir fagades dese o que momento fai a xente cunha surxe a multinacional. música. Non vale facer Kiko e Sara, o Non, Kiko rollo Sara aquel, non, ni- claro, en principio Bueno, que é eu- unha multinacional que non é unha ONG. Pero non son os cantajuegos. No, non somos contajuegos, quero dicir, estades facendo música da que facedes o teu irmán Música ou calquera outra cousa. Bueno, Eu Bueno, imagino multinacional moitas é cousas. pero a multinacional é musical, non? É un- falamos dunha multinacional musical. Vale, musical. Multinacional musical. Andy Pero hai Lucas. teatro musical. Bueno, pero falamos dunha multinacional musical como banda. Vale. O dúo é un musical, estamos dúo, falando de como que dúo. chega Ok. Sony Enrique Llano. e di bueno, vale. Como Andy Lucas. Isto, Andy sí. Lucas. Pero Los musical. Carcos, de Carcos. Como Andy Lucas, pero musical. Claro. Es una cosa musical. Los Vale. Carlos. Os Carlos. De Carcos. De Carcos. De Carcos. Vale, Connection. pois entón que De Carcos Bros. Madison Square Garden De Carcos. de Carcos, ou seja, O como que- tira para a familia, cuidado, Bueno, e agora chega outra. Elegir entre papá e mamá. Agora chega outra, porque claro, isto para que ninguén me acusara, deixei que fose o show o que colocase as opcións. Neste caso, a numeroloxía, como diría Ari Magritte. Pero hai que roer. Volver a Códice K, volver a Fariña. Fariña.
volver a Fariña. E agora xa chega o enfrontamento final. Pois queda ser contratados por unha multinacional co teu irmán ou volver a Fariña. É que... O teño moi claro. Que pasó eso de volver a Fariña, Volver sabes? a Fariña non, Volver a Fariña, bueno, sempre mal volver a Fariña. Bueno, que hai xente que volveu cunha Quítate de eso, multinacional a quítate Fariña. de eso. Eso hai moitos, pero é mellor non dicir nada. Eu collo todo, a todo que sí. Multinacional e Fariña, todo. Todo. A todo que sí. Pero a no, todo no, que sí. a todo que sí non vale. Hai que escoller unha neste torneo mundial de Graciela Carlos, só pode haber un gañador. Ten en conta que unha pode estar contida Pois na o outra. teño moi claro, porque eu Fariña xa o vivín e xa o experimentei, pero estar como meu irmán nun proxecto... ¡Qué bonito! Así que... Bravo, qué bonito. Agora quedaba un solo de clarinete quedaba. Qué bonito, qué bonito, qué bonito. Bueno, pois nada, pois Robert, xa sabedes, algunha vez chega ofertas, non hai dúbida. Se podemos facer algunha multinacional que nos este escoitando, por favor, @Sony. Mira, contratade tiña os tobólogos, como sempre. Yo toco instrumentos cualquiera. Sí, Perdón. no, Pero digo ti que- eres multiinstrumentista, non multinacional. Vouche pedir unha cousa, Limón, como vas vir para aquí a semana que ven, os tobólogos que tiñamos preparados para agora, que nos quedan 5 minutos, pois a veces que este programa remata a unha remata, entón non nos vai dar tempo a facer uns tobólogos, pero sí que podo adiantar o tema que quero tratar a vindeira semana ou dentro de dúas, a ver se dependendo do tempo que teñamos, non quero que se me vaya moito máis aló do fin de ano, porque quero falar das decoracións de Naval, porque estamos na Ponte. Na Ponte habitualmente, na Ponte é cando De García Rodríguez. na Ponte de García Rodríguez está Na Ponte Pepe en Tarantino, Capelán. na Ponte en Tarantino. Nos estamos nesta da Inmaculada Concepción e da Constitución, que é esta ponte que estamos vivindo hoxe. Pero na miña época este era o momento no que se colocaban os Tradicionalmente chegaba o día da Inmaculada Concepción e a partir de aí era cando se colocaban É máis, todos aproveitabas os adornos navideños e toda a estes historia. días para Porque eran entón- festivos, se podía ser na casa adornar e tal, pero Bueno, entón quería falar un pouco, aproveitando que chegan estas datas, quería falar de Nadal, pero non nos vai dar tempo, que si... Nadal de que de Rafa. No, de Rafa xa bueno. falan moitísimo outros, non imos falar de Nadal do de Vale. With the Light, With the Music, xa Bueno. sabe, que somos de Vigo, imagínate. Por certo, Que por bolas ganas yo de Vigo ou outro, sí, non? por certo Vale. que xa hai, non o dixen a semana pasada, porque estábamos no medio do 300 bis, pero xa que está aquí Dani Lorenzo, todos os que teñades conten en Xe, que acaba de comezar outro ano máis, se non me equivoco. o de hai Maralla, claro. Lo de Maralla, vale? Hashtag lo de Maralla, Pero non sabes o cando que. comezou? Por favor, O Dani, 1 de decembro. O 1 de decembro. O 1 de Decembro decembro. comenta. podes Pero non me gusta nada o teu sorriso. Mira, podes explicar, porque como temos 3 minutiños, podes explicar esta chorrada que é maravillosa que comezaste, porque creo que Graciela Carlos está Claro. con cara de paisaxe, non ten nin idea do que va isto É un reto que comezou como unha tontería entre amigos, pero que rematou sendo un pouco viral, que consiste en ver quen aguanta máis tempo sen escoitar All I Want for Christmas Is You. De modo involuntario, na vida diaria, entón comezamos o 1 de decembro ás 12 da noite. Eu creo que a vez que máis aguantei foi ata mediados de decembro, pero hai heroes que conseguen chegar a noite de Reis sen escoitar a canción. Que pasa? Que isto... Claro, eu a noite de Reis non, pero o primeiro ano que nos coñecimos, que fixen lo de Maralla, sí que, sen querer, cheguei, creo que foi a despois da Noiteboa. Ojo, Cuidado, Eu o ano cuidado. pasado aguantei 3 horas. Creo perfectamente moito máis complicado do que parece. Logo ademais no mundo Xe, no mundo Twitter, Hai moito cabrón, hai queres moito cabrón. Eu cheguei a recibir mundo- chamadas do outro lado do charco de alguén un ano cando descolgaba o teléfono soa o de Maralla. Pero non lle fixo falta de outro charco. De aquí tamén, de algunha radio que eu coñezo e de algún que coñezo. Chamaronme en directo para estropearme Dani, o- tal, pum. Poñelo, Oe, Este ano non o vou facer, O peor de Este todo, ano, este o peor de ano. todo é que ás veces, cando estás nesta lea estúpida, estás en Twitter, o que era Twitter antes, e entras nun vídeo dunha peli, diste, ostras, eu lembro que caín hai 2 anos
cun extracto de Hot Shots, vale, que é o momento do cando está vendendo coa gabardina, e dixen, ostras, mira, esta escena non a vin. É xente que xa está metida no allo, e cando lle dei a play e deille son, comecei a escoitar tin, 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 e ademais, se un é honesto, no, en canto escoites, en canto recoñezas eses cascabéis, vale, que soan directamente palmachis. Eu cheguei colgar unha ecografía do meu segundo fillo. Pero que mala xente, dicindo o son da vida. E a xente cando agardaba escoitar o corazón do meu fillo, tin, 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 tin. Eso foi. Ou, por exemplo, na pandemia cheguei tamén tuitear, cambiar a miña conta e simular que era do país, por a Fernando Simón dicindo novas restriccións @ el país, e caeu moita xenta. Bueno, pois nada, lo de Marallas, esta vez en Twitter, xa sabedes. Temos que rematar, pero imos rematar con música en directo. Antes de nada, imos dar as grazas a Graciela Carlos, que estivo connosco durante toda esta jornada. Grande. Non marches moi lonxe porque tens que volver a semana que ven a enfrontarte o penúltimo concurso CQN do 2024, cuidado, e a semana que ven, nada máis comezar, estrearemos Musicalia, a nova sección de Alberto Cuña. Estivo o grandísimo Óscar Limón nos controles técnicos, Dani Lorenzo, Alberto Cuña, Pablo Sangiao, o forte aplauso da noite para Graciela Carlos. E marchamos cunha actuación que nos quedou pendente, que nos agasallaron a semana pasada cando xa estábamos rematando o programa en directo. Estivo con nos la Banda del Cuarto, entre outros, mira, están todos aquí, menos David Sangiao. Estivo Robert Carcos, estivo Óscar Limón, Pablo Sangiao. Sabedes que la Banda del Cuarto é o último proxecto musical de Pablo Sangiao. Estiveron no programa 300. Non me digas. No 300 bis, e queda unha canción que tamén nos van a agasallar, que imos disfrutar, imos gozar agora mesmo, que se titula Ya no queda nada en el cajón. La Banda del Cuarto. Vale. Ya no queda nada en el cajón. Ya no calma el humo mi pulmón. Me fumé toda mi vida, ya no soy ese bufón. Y me muevo entre los restos de un amor. Muerdo el polvo y no puedo correr. Otro duelo, otro amanecer. He sacado mis pistolas, te he apuntado al corazón y le rezo a la Virgen del Rencor. Me escapo de la soga, me escondo en cualquier bar. El vaso siempre ayuda a olvidar. No me siento de ningún lugar. Son fuertes las ganas de volar. Agradezco a las mujeres que me han roto el corazón por haberse convertido en canción. Me escapo de la soga, me escondo en cualquier bar. El vaso siempre ayuda a olvidar. Ya no sigo a esas sirenas que ahora cantan reggaetón. Ya no escucho ningún ritmo tu canción. Me despierto en otra habitación. Ya no me lastima la emoción. Me he pegado con la vida, no he
perdía el guión, confundía cualquier mueca con amor. Me escapo de la soga, me escondo en cualquier bar. El vaso siempre ayuda a olvidar. Ya no sigo esas sirenas que ahora cantan reggaetón. Ya no escucho ningún ritmo tu canción. Ya no escucho ningún ritmo tu canción. Ya no escucho ningún ritmo tu canción. Uy, no se entiende.